Pensións non ten nada que ver ca crisis económica. Non ten nada que ver. É que foron as pensións. Son as pensións as que provocaron a crisis económica. Non ten nada que ver. Pero encima dan por feito de que ten que para salir da crisis económica e de cara ao futuro, para que sexa sostible o sistema público de pensións, hai que ir a incrementar a edade de xubilación e hai que incrementar o número de anos para calcular a base reguladora. Iso vai supor. Se se incrementa o número de anos para calcular a base reguladora, descende a cuantía da pensión futura. Iso clarísimamente. Se se incrementa a edade de xubilación ata os 67 anos, vai haber en moitos sectores que non van poder esperar os 67 anos para xubilarse. O cual van a xubilarse antes, pero van a xubilarse con menos pensión. Polo tanto, que pretenden con isto? Amedrentar a población para que aqueles traballadores e traballadoras que teñan capacidade de aforro os metan nos sistemas privados de pensións. É dicir, os sistemas privados de pensións, como consecuencia da crisis económica, claro, os sistemas privados de pensións que fan? Con esos recursos especular nos mercados financieros. Entón, cando a economía vai ben, eso efectivamente xenera certos beneficios, que, bueno, non son moitos, xenera certos beneficios, sobre todo para as entidades financieras que xestionan esos fondos porque cobran comisión. E para os que están metidos neses fondos de pensións, hasta agora foi rentable, porque tamén, a través da declaración de facenda, pois eso, de alguma maneira, reducía, non, ao que tiñamos que aportar. Se non fora por esa vía, se non deducira na declaración de facenda, posiblemente incluso non sería rentable ese sistema de aforro. Pero, bueno, os gobernos xa adotaron esas medidas para que a xente metera aí os seus cartos. Pero o que está pasando? Como consecuencia da crise económica, as perdas patrimoniais dos fondos de pensións, dos fondos privados, caeron do orden do 18% a nivel mundial. Do orden do 18%. Incluso as previsións de cara ao futuro, en función de como vai a crise económica, é que poden ir á quebra moitos fondos privados de pensións. Polo tanto, para as entidades financieras que xestionan eso, é fundamental facerlle ver á xente de que eso non ten futuro os fondos públicos, o sistema público de pensións. Polo tanto, que hai que empezar a meterse nos sistemas privados. Aí é fundamental porque aí hai unha fonte de recursos enorme. Ora, están mentindo. O sistema público de pensións é o único que ten garantías de futuro. Porque aos pensionistas págaselle co que o ingresamos todos os meses, o que se nos desconte todos os meses aos traballadores en activo. Polo tanto, o único que hai que garantir é facer políticas de emprego para que haxa traballadores en activo. Claro que as políticas neoliberales que están facendo, donde se chega a niveles de desemprego, do orden do que hai no Estado español, de máis de 4 millóns de desempregados, ou que as políticas neoliberales que están facendo, donde nos reducen os salarios cada vez ao mínimo, co cual redúcese tamén o nivel de cotización, donde se fomentan os paraísos fiscales, donde o capital non paga ningún tipo de impostos. É dicir, con estas políticas, efectivamente, poden terminar poñendo en peligro o sistema público. Ora, se se fan outro tipo de políticas, o sistema público de pensións non ten peligro absolutamente ningún. É máis, levan facendo informes de que xa a mediados dos 90 o sistema público de pensións iba a estar en quebra. Despois no ano 2000, despois no ano do 2005, resulta que hai superávit. Ahora xa falan no ano 2025, depende que hai informe, fala dunha data distinta. Se fala o goberno español, di no ano 2025. Se fala a Unión Europea, di que pode entrar en quiebra no ano 2030. Se vedes o informe ese, deses famosos 100 economistas, que cada vez opinan máis de todo, 100 economistas que están pagados por unha fundación constituída pola patronal, polas entidades financieras, é dicir, mirade, o rigor que pode ter esos informes, cando quen os paga, quen os subvenciona, é unha fundación que está creada pola propia banca. Bueno, estes señores falan xa do ano 2040. É dicir, que están falando sempre dun período de tempo do que non se sabe. O único que sabemos é que ata agora, sempre que dixeron, os anos que foron poñendo en que o sistema público de pensións iba a ir á quebra, non acertaron. Polo tanto, quere dicir que rigor dos seus informes non ten absolutamente ningún. Sin embargo, vos escoitades nos medios de comunicación e dan por feito de que iso é así, de que o sistema público de pensións non ten futuro. Pero en que informe se basa? Nuns informes que ata agora sempre se equivocaron.
E os informes que hai de outros expertos que din que o sistema público de pensións si ten futuro e é único, ademais, que ten garantía ese futuro, deso non se fala en ningún lado. Entón, para que vexades que son mensaxes interesadas, son mensaxes que promoven aqueles fondos que son os que negocian con esos recursos. E cada vez máis os medios de comunicación carecen da máis mínima objetividade disto. Os medios de comunicación hoxe están comprados por ese capital financiero. Un grupo, en teoría, do máis progre que había no Estado, que é o grupo Prisa, o do país e por aí, acabou de comprar un fondo de inversións, un fondo de especuladores norteamericano, Liberty. Acaba de facerse con máis do 50% do grupo Prisa. Entón, a información que ven dos medios de comunicación sobre estes temas é unha información manipulada, dirixida por aqueles que son os que especulan despois con estes fondos.